Empezamos. Escoítase ben? Como sempre se me di que non se non escoita nada. Este ano vamos a ser breves, Boas tardes a todos, muxiáns, muxianas, romeiros, peregrinos, a todos que vinden de outros consellos, seades de onde seades, a que hoxe nos estades acompañando. Primeiro, dar as gracias á Comisión e a todas e a cada unha das persoas que fostedes capaces de axudar e de colaborar para que un ano máis a Festa da Barca siga sendo unha realidade. Para min é un orgullo como alcalde e máis como persona presentar hoxe aquí os pergoleiros da Festa da Barca do ano 2025. Este ano entendemos que a xuventud, o esforzo e o deporte teñen máis que merecido que sean eles que, de alguna maneira, por así decirlo, dean o pistoletazo de entrada destas festas. O Club de Fútbol Muxía, masculino e femenino, son un exemplo do que se pode conseguir con esforzo, con ilusión e con dedicación. No caso dos rapaces, este ano leváronnos a unha final da Copa da Costa, nada máis e nada menos que 59 anos despois da última que se celebrou. Temos que remontarnos ao ano 1966, algún de moitos de nós ainda non estábamos nacidos. No caso das rapazas tamén nos levaron este ano a outra final da Copa da Costa, que a particularidade que elas só levaban participando nesta competición 2 anos. Que é mellor para animarnos a disfrutar a tradición e a pasión do máis importante, e así o fixeron, que é o xogar limpio. Por parte do equipo femenino van nos falar Patri Romaní, Barca Toba, Irene Alcaina e Raquel Verdullas. E por parte do equipo masculino van nos falar Michael Vilela e José Sar, conocido como Congi. Fala o presidente de Bueno, boas tardes a todos, veciños e veciñas de Muxía, amigos e visitantes. Quero dar as gracias primeiro ao Concello por ter esta detalle con nós, creo que merecido por parte dos rapaces e rapazas deste club, non? Ahora quero decir unhas palabras, adicarlle unhas palabras moi especiais á xuventude de Muxía, porque neles está o presente e o futuro do noso povo. Sodes a enerxía que enche as rúas de Ledicia e os campos de fútbol de ilusión. Co voso esforzo e a vosa creatividade e a vosa unión, mantedes vivo o espírito de Muxía e asegurades que estas festas sigan brillando xeración tras xeración. Hoxe temos a honra de estar aquí no corazón das nosas festas da Virxe da Barca. O día 8 de xuño, os nosos sénior masculino e femenino facían historia no libro do fútbol muxián. Ambos chegaban á final da Copa da Costa. Dalí a poucos días fixemos unha ofrenda floral á nosa Virxe da Barca, agradecéndolle a súa axuda por chegar hasta estas finales. E que casualidade que despois de 11 anos que a pedra do Valar non se movía, este verán volvíos a escoitar ese son nítido que fai estremecer o corpo. Ahora, como dixo un amigo meu, o que queira que crea e o que non queira que non crea. Mira, perdón, me llamou un compañero tuyo, Nico, que está con un ordenador, que estaba...
no sé cómo se llama, que estaba que fue allí, porque teníais un problema. Boas tardes a todos e a todas. É un orgullo enorme estar hoxe aquí na liña de saída das festas da Barca. Festas que son sinal de identidade, emoción e unión para todo o pobo de Muxía. Este ano o pregón chega da man do noso club, que non só é fútbol, é familia, amistad, esfuerzo e orgullo de pertenecer a esta vila mariñeira. Queremos recordar a todas esas persoas que hoxe non poden estar con nós, as que fixeron grandes estas festas, as que nos transmitiron as tradicións, as que desde arriba siguen a velar polo noso pueblo. Un sentido aplauso e o noso cariño. As festas da Virxe da Barca son de interese turístico nacional e non a casualidade, porque non hai só festa, hai fe, cultura, tradición mariñeira, hai hospitalidade e, sobre todo, hai corazón. Cantemos, bailemos e divertámonos con respeto, pensando que o que nós desfacemos teñen que arranxar outros. Este pregón é tamén un canto á unidade como ao noso club, onde xogamos xuntos, compartimos vitorias, pero tamén derrotas. E aprendemos que é importante non quen marca o gol, senón o equipo que loita unidos. Que a Virxe da Barca siga a guiarnos sempre, que nunca nos faltan as alegrías destas festas, nin a forza da nosa xente, que Muxía siga brillando ca mesma paixón que levamos nós cada domingo a campo. E para acabar, boas festas a todos, viva a Virxe da Barca! Bueno, e agora, despois de escutar aos nosos campeóns e as nosas campeonas, quero presentarvos unha persona. Pesa clave de todo o estudio e de todo o traballo que se está levando a cabo para que a Romería da Barca sea ou poda ser declarada de interés turístico internacional. Ele é Xosé Manuel Merelles, director da Agencia de Turismo da Xunta de Galicia. Teño que confesar que me sorprendiu moito a forma de involucrarse neste proxecto. Merelles, personalmente conozco fai pouco tempo, pero vendo a forma que tes de traballar e a ilusión que tes para que isto sea unha realidade, tranquilamente podrías ser de Muxía. Pero bueno, supoño que estarás orgulloso de ser de Arrúa, non? Merelles, aí lo dejo. Si en algún momento queres cambiar de padrón ou queres cambiar de nacionalidade, aquí estamos os muxianos e as muxianas para recibirche con brazos abertos por todo o que estás facendo por o noso consello. Merelles, como non podía ser de outra forma, agradecemos a túa presencia aquí hoxe e deseo-che a palabra para que teñas o honor de pechar este pregón. Espero e deseo que todos o pasemos ben e que disfrutemos desta gran festa e desta gran romería. Viva a Virgen da Barca! Paso a palabra. Boa tarde a todas e a todos. Gracias, alcalde, polas túas palabras. E xa sei, se algún día me queda tan mal ali en Valdeorras, na rúa, xa sei onde me virei para Muxía, desde logo. Sobre todo por esta acollida que me brindades e este calor que se nota, que se palpa hoxe aquí no preámbulo das festas da Virxe da Barca. Quero agradecer en primeiro lugar a oportunidade que me brindou o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o designarme como pregoeiro destas importantes festas, tanto para Muxía como para toda a Costa da Morte, e diría eu tamén que para toda Galicia e para toda España. Tentarei cumprir con este cometido. Non sei
non sen antes agradecer a inmensa honra que supón asumir este papel nesta romaría da Virxe da Barca. E máis compartindo esta distinción co club de fútbol local que rebosa mocidade, pero tamén ilusión e, sobre todo, gañas de impulsar esta terra e as súas xentes. Desde logo, con eles, a canteira do futuro de Muxía está garantida. Como namorado deste concello tamén da Costa da Morte, ao percorrer Muxía, un dase conta de que son moitos os valores e recursos que posúe para encandilar ao visitante. E hai que dicir que o Santuario da Virxe da Barca é, sen dúbida, un lugar dos considerados máxicos en Galicia. Unha firme e pétrea testemunha que mira ao mar e que debulla no horizonte a grandiosidade da paisaxe natural, salvaxe e inabarcable ante a que se renden os visitantes. E tamén os peregrinos que, tras percorrer o Camiño de Santiago, queren rematar aquí a súa aventura. Un escenario que confire de realidade a tradición cristá de aparición da Virxe de María, cuxos vestixios aínda se conservan e que son cada ano visitados por miles de persoas. Estou-me a referir ás pedras de Abalar, dos Cadrís, dos Namorados e do Temón, tan valoradas polos veciños e veciñas deste concello, como se acaba de poñer de manifesto, pero tamén arraigadas na cultura e a tradición de Galicia. A Romaría da Virxe da Barca de Muxía sempre foi un lugar de encontro de mocidade, de familias e de público en xeral. Unha cita que gañou a distinción de Festa de Interese Turístico Nacional hai xa máis de 3 décadas, camiño da cuarta, e tamén con méritos suficientes para conseguir a declaración internacional. De feito, xa é unha das celebracións de referencia no calendario de festas galegas por moitas razóns, porque as mencións a esta festividade remontanse ao século XVIII, o que a distingue como unha celebración de grande arraigo, porque se trata dunha festa que foi gañando en prestixio e éxito ao longo do século XX, cando cada vez máis persoas se ian sumando ata chegar a máis das 50.000 asistentes, como pasou o ano pasado. Porque está moi ligada á cultura e á historia de Galicia, con nomes propios como Rosalía de Castro ou a familia Pondal e tantos outros. Cabe lembrar os períodos que estes ilustres persoeiros da literatura galega pasaban nestas terras, e hai quen di que estas paisaxes inspiraron as letras da insigne poetisa de Padrón en obras como La hija del mar. A asistencia a Romaría da Virxe da Barca foi precisamente o motivo polo que Rosalía e Eduardo Pondal visitarían estas terras en 1853, unha estadía que remataría en traxedia ao morrer a irmá do bardo vítima do tifo. E finalmente, porque gran parte destas persoas veñen de países tan lonxanos como Argentina ou Uruguai, o aporte que isto ten para a internacionalización do turismo e enriquecemento dos povos. Visitantes, todos eles que descubriron os tesouros que pecha esta vila mariñeira. Sen dúbida, atractivos fundamentais para unha vila que van desde a propia cultura ao redor do mar, a gastronomía e a hospitalidade das súas veciñas e dos seus veciños. Porque en Muxía un séntese case mellor que na súa casa, e así o saben os máis de 72.000 viaxeiros que visitaron a Costa da Morte no que vai de ano, dos cales máis do 32% eran de orixe internacional. Todos eles valoraron especialmente uns recursos naturais deste entorno e un patrimonio material e inmaterial que queda grabado para sempre en quen o visita. A isto hai que engadir outros atractivos, como o pasado marítimo desta vila, conectada, como non pode ser de outro xeito, co resto do litoral a través do fío xeográfico invisible que une elementos tan significativos como os faros distribuídos pola liña da costa. Unha franxa que comparte os numerosos naufraxios sempre tristes e lamentables que asolaron a Costa da Morte, dos que, desgraciadamente, un dos últimos a máis nomeados foi o Prestige. Este acontecemento puxo a Muxía no foco da solidariedade dos povos e que deu lugar a que esta vila conte cun dos elementos turísticos máis representativos da nosa oferta, o Parador Costa da Morte, onde a arte e as manifestacións
de autores galegos do momento compiten coa beleza salvaxe da contorna na que se sitúa. Tamén significante é a digna testemunha deste lamentable suceso é o monolito A Ferida, que rende homenaxe a ese triste acontecemento, parte xa da historia de Galicia, pero que revela a fortaleza dun pobo que sabe medrar nas adversidades. Por todo isto, a Romaría da Virxe da Barca exemplifica á perfección o que desde o goberno galego tratamos de poñer en valor e que representa a identidade de Galicia. Mestúranse nela as fermosas paisaxes naturais, a historia, a arqueoloxía, a gastronomía, a cultura, o mar, pero tamén algo máis, as lendas e as tradicións, a religiosidade, a música e a festa. Esa parte de patrimonio inmaterial que supón un aporte singular que nos diferencia de outros destinos. E isto queda perfectamente reflectido en Muxía en esta romaría, unha cita que engarza a Costa da Morte coa cultura xacobea, defendida por valores como a solidariedade, o respecto, a humildade, a tolerancia e a empatía. Por todo isto, lugares de encontro como este están chamados a ter cada vez un maior protagonismo. Anímovos a que sigades cultivando esta tradición, a que non caiga no esquecemento e que siga transmitindo de xeración en xeración a grandiosidade do noso pasado, a tradición e, por suposto, o noso modo de ser. Sodes un orgullo de celebración, pero tamén de compromiso, e isto o que se precisa para continuar afianzando o futuro de Galicia e do noso povo. Moitas grazas e viva a Romaría da Virxe da Barca.